Sabes cando vas dar vergonza? Ahora cando abres a guantera, porque chegou a pregunta Movify. Sí. Non sei por que puñe sempre a pregunta Movify. Vai no kit. Pero abro. Sí, abre. E hai unhas tarxetiñas e hai preguntas aleatorias. Colles unha, Unha dalle volta porque esa xa biches. Entón, collo unha do medio. Colle unha do medio. Así? Sí. Vale. E metas. Esta. E fajo así. No, ao revés. É que está dadas a volta. Eu se non podo está ben. cambiar. Dalle. Digo, Adiante. que costume tes que sabes que non é normal? Ora, descuartiza, xente. Non. É que última... Sabes o que me deu a cabeza? Secretos de Lucía Veiga. Fun a Tenerife, en outono, a gravar unha película. Ajá. Estou expectante. Porque bueno, pasei por unha tenda, non sei que, comprei unha, gústame levar así como un recordo, un souvenir, non? Un tal. Comprei unha e había uns ovos como de minerais, vale? Todavía casi as súas potencias, as enerxías e tal, e é obsidiana, me parece. Obsidiana. Obsidiana. Iso ao Minecraft tamén. Sí. Sí, hai obsidiana. Vale, negro, así. Sí. É durísimo. É duro. É duro. Entón parece ser que é como que se ti frotas estás con unha pedra de obsidiana que como que liberas as malas enerxías, sabes, que van para a pedra e tal. Bueno. Tens que frotar. Sí, teñen esa formiña porque é moi agradable, está frío e tal, e das voltas. Pois estou dormindo con el na man. Mira, métome na cama, métome na miña camiña. Unha pedra e unha cama. O ovo así ao lado, e collo ovo, e ti pensas que o solto en toda a noite? Quedaste con el a dormir? Quedo dormida con el, pero que despois desperto pola mañán e sigo tendo, non está apretado, claro, pero sigue estando así, entón estou dormindo cun ovo de obsidiana na man. Non é normal. No. Pero estou te dando medo. No, está ben, Está ben, Lucía. Entendémoste. Todos te entendemos. Dormir con a pedra é normal. Vai. Que me dá cariño. Sí. A cariño. Ora, xa... É que só llevo aquí, estar así na cama. Pedrinho. Ai, o Pedrinho. Quen te quero máis que eu? Hai xente que ten peluches, ti tes pedras. Sí, mira que teño 2 gatos, pero... Pero preferes unha pedra. Pero os gatos póñense así nos pés da cama e eu, que pedriña. A verdade que as pedras por menos non cajan, nin mexen. Non dan traballo. No, quero dicir, vaime ben. Pa diante, fora. Sí, señor. Eu enténdote. Vamos coller outra pregunta. Outra. Que guai, a ver. Ábreme aí a puntada. Que cousa che segue facendo ilusión como cando eras neno? A min faime moitísima... É que te está a reír. É que... Cada coisa... Que carallo vai dicir? Ora, de que dormeu con unha pedra... É que desde que fago impro, sabes que pasa? Que o primeiro que che ven á cabeza moitas veces non é o adecuado, pero unha vez está aquí non o podes quitar. Entón, o primeiro que me veu á cabeza é que cousa me fai ilusión. Igual que cando era nena, é chegar a casa e preguntar que hai de comer. Porque a min se hai 3 cousas que me gustan nesta vida, eu penso que a número 1 é comer. Como de todo, como en cantidad. Eso é unha cousa que, bueno, a vista está, que é unha cousa que ven de familia, non deixo nada nun plato. Para mí é un placer tamén. Eso, entón... Contigo tope. Hai algún outro placer nesta vida que son moi de, como lle chaman, hedonistas, o sea, son moi de disfrutar, gústame o tacto das cousas, o sea, disfruto moito de cousas moi pequenas, sabes, de camiñar descalza, eso todo gusta, pero comer. E entón eu teño na cabeza o recordo que cando eu iba ao cole, estou falando de 5 anos, 6 anos, eses primeiros recordos, e volvía do cole, chegaba pola porta da casa,
era o mellor momento do día porque era o momento de comer. E entón entraba pola porta e era, que has de comer? E cal é o teu plato favorito? Buf, é difícil, é Chungo, moitísimo, Se moitísimo. tuveras que comer unha cousa o resto da túa vida, que comerías? É que non podo quedar con un só. Mira, un dos meus platos favoritos e gústame dicilo porque Que dejas Son ti que é un as- orgasmo para ti de comida? é que estou entre, mira, en lentellas, calquera cousa de cuchara, pero así, Eres... Os teus favoritos son de cuchara. probablemente, gústame moitísimo. Sabes que pasa? Que eu as lentellas non as comía. O sea, eso foi un Un curioso, un cambio porque de ben pequena, cando me puxo miña nai a primeira vez lentellas no plato, díxome, e díxome, no, eu que penso que era porque eran marróns, porque non entendo por qué, nunca as quería probar. Non me gustan, non sabes se che gustan que non as comiches. Non quero. E na miña casa eran como a benemérita, o sea... Lucía come o plato de Hasta que non comas, non te levantas da mesa. Ah, A ti a chorar. e vou a chorar. 5 da tarde, non comes, non, levántate que non hai nada. Merenda, as lentellas frías. Non quero. Moi ben, pois non hai nada máis. Pasa. Cea, as lentellas frías. Non hai outra cousa. Almorcei pola mañá as lentellas frías. E hoxe en día pido, o sea, ajustanme o máis grande. É unha cousa que me flipan. E despois a ensaladilla, pero que claro, gústame todo. E tamén hai cousas que eduquei, que aprendín a comer. Sí. Como que? O peixe. E é triste sendo neta de patrón Patrón de mariñeiro. e de peixeira. É que o peixe levo mal tamén. Pois eu de pequena non o levaba ben de todo e eu cheguei como a conclusión de que era a maneira, o mellor de facelo, de preparalo, de enfrentarme a él. Hoxe en día sábeme moitísimo. Disfrutas dun bo peixe agora. Bueno, que isto non sei canto tempo temos para falar, pero si che conto o que facía eu co peixe para poder comelo. Botabas Eu tiña amigos invisibles cando era pequena, vale? Eu igual. Sí! Sí? Ai, que guai, encanta máis xente que... Vale, sí. Sí. Falaba moito solo. Sí. E ainda há vídeos. O sea, tiña, cheguei a ter can invisible, un coche invisible, cabalo invisible. Bueno, unha vida paralela tampouco tuve. Tuven eu. Sí. Sí, eu... Pero non era de pequena de todo, eu debía ter, o mellor 9 anos ou 10. Eu seguía... Eu con 35. Teño un mozo invisible. Claro, estaba ali. E viña, ai, despertou o neno. Non. Tuve un embarazo de feito invisible. Que non te rías, mira. Eu estaba con miña nai en Lugo e de repente, pois invisiblemente, había unha muller cun neno sentada nun... O sea, eu imaginei unha muller cun neno pequeno sentada nun portal, vivindo na rúa, homeless. Eu dixen, ai, vou nos axudar. E entón, dixen, vide comigo. A muller chamábase Mercedes. Bueno, Chameina eu, Mercedes. Sí. Entón, compreilles billetes de tren invisibles, viñeron con nos pa Coruña, metinos na casa. E que pasa? Todo o que facía con eles era invisible, quer dizer, o neno había que poñerlle cueiros, había que darlle de comer, papillas, e todo eso de onde o sacaba? Invisible. Na miña cabeza digo, teño que gañar cartos invisibles para pagar as cousas. Pero xa eres consciente da vida. Totalmente. Entón digo, porque eu podo calcetar invisible, un jersey pa o neno, Claro. pero como fago unha papilla invisible? É ter unha máquina de facer cartos. Entón que facía? Todas as cousas que non me gustaban facer, poñelles un precio invisible. E entón, había pescado para cenar, e non me gustaba. Eu dicía, si como este pescado, gano 25 pesetas. Ostras, tía! Si tiña que, por exemplo, pola mañá, non quería facer a cama, ou tal, si fago a cama, 50 pesetas. E entón,
Eu estou moi mal da cabeza, No, veo que me parece increíble esto. Equipo mío é ouro, O sea... É brutal, eu entendo que é brutal que é decir, esta nena non é ben. Bueno, No. que pasa? Entón, o mueble, no baño de meus pais había como un muebliño empotrado onde están as toallas, as cousas de jabóns, dos desodorantes, todo ali. Bueno, así unha porta grande. E entón, eso era como o caixeiro. Eu iba ali, abría... Falando sola, isto sempre... Te viene quento rollo, sí. Eu iba ali e iba como se fuera un caixeiro a cobrar todos eses cartos que ganara Honradamente. Comendo peixe, judías, facendo a cama, tal, e mercaba, vale, por dame un paquete de cueiros, un leite para o biberón, Estuven meses con Mercedes e con Neno na casa. Hasta que chegou un momento que dixe, bueno, hasta aquí. Xa me casaste de Mercedes. Digo, tedes que facer vida vos. Non podedes. Estadesme consumindo. E entón, espera, imaginei que aparecía, isto é tremendo, que aparecía nas nosas vidas, chegaba a casa un día un soldado que tiña amnesia. Vale? Entón, cuidámolo na casa. Namoraron. E marcharon. E entón, cando xa namoraron e tal, estaban xa a familia feita, Joaquín Mercedes, máis o cativo, e dixen, bueno, ahora tedes que marchar. E marcharon para o mundo invisible, que era o propio. E, bueno, pois encantada, moito justo, escribido de ver. E marcharon. Bueno, foi os últimos invisibles que tuve na miña vida. Foi de despedida. Pois, acaba de quedar maravillado, No conta de falar do pero peixe. era maravillado. Oiches, Lucía. Que? Que ti... A ver, que se te pasa pola cabeza? Como que... Mira que eu vou a calzón quitado, vou a peido libre, digo. Como que que irá a Mercedes? Peón? Ou non? A miña. Como se apellidaba Mercedes? Non sei, non lle puxen, pero tiña feito hasta debuxo, o retrato. Tiñas rollo creo que Mercedes. teve pola casa, sí. Tiña retrato de Mercedes e do Neno, e creo que despois fixen de Joaquín, pero de Mercedes e do Neno seguro. Sí. O debuxo que me facía eu na cabeza de como eran. Como lle irá a Mercedes? Pois mira, Mercedes a tal hora sigue vivindo no mundo invisible con Joaquín, non me acordo como se chamaba o cativo, ves aí sí que me... Sigue vivindo ali, traballa. Sigue traballando, está jubilada xa, Mercedes. A ver, cantos anos vaides? Ai, espera, por cada estar a punto. Ore, o pobre de Mercedes. Ten razón, porque se eu tiña 10... Cantos anos tiña Mercedes daquela? Mercedes podía ter 20 e tantos. Estamos falando de... Se eu tiña 10 e teño 46, son 36 máis. 20 e tantos... Bueno, haberá 60 e algo. Entón, está moi contenta, vive unha vida feliz, realizouse, fai moitas cousas en... Bueno, eu que gustaríame ser Mercedes. Quero estar jubilada. Quero estar jubilada.